A Asociación Zona Aberta de Vilagarcía presentou a súa nova campaña con motivo do Día de San Xoán. A agrupación de comerciantes organizará unha sardiñada popular con máis de 150 kilos de sardiña na Praia da Compostela. Será na Praia da Concha, o día 23, o domingo, ás 10 da noite, e, como sempre, entregaremos sardiñas, o pan e o viño, que é o que poñen os hosteleiros. Ás 12, como sempre, encenderemos a cachada na playa, vamos. E, bueno, son 150 kilos de sardiñas e pan, e viño tinto e blanco. E tamén contaremos ca presencia dun DJ que xa o fixemos o ano pasado, a partir das 10 da noite. Este ano, a asociación fará un sorteo entre os clientes que fagan as súas compras nos comercios asociados. Os negocios repartirán unha papeleta con cada compra e o sorteo terá lugar a noite de San Xoán. O gañador recibirá unha cesta con produtos típicos galegos. Como maneira de agradecemento aos nosos clientes, vamos a facer un sorteo dun agasallo, dunha cesta con produtos típicos galegos, a todos aqueles clientes nosos que leven un ticket de Zona Aberta que se será entregado nos comercios asociados. Neste caso, bueno, se fará o sorteo ali ao finalizar a entrega das sardiñas. A presidenta móstrase moi optimista cunha campaña que, segundo asegura, sempre ten unha gran acollida. É unha campaña que sempre funcionou ben, pero neste caso, este ano, pues queríamos resaltar un pouco o feito de que, bueno, de que os clientes tiveran pois algo especial, non, pola nosa parte. Entonces, por eso pensamos en facer este sorteo un pouco a maneira de agradecemento, non? Para optar ao premio, os clientes deberán levar a papeleta á praia o domingo a noite. O gañador pode recoller o agasallo despois do sorteo ou recollelo os días seguintes na sede de Zona Aberta.